Hoxe vamos a falar do peón. Para os que non saben o que é un peón, é un xoguete feito de madeira, con vedes. Bueno, é moi típico nos países. Ten un cordel que se chama piola, que se enrolla e despois se tira, que ten esta punta que gira. O pirucho, como vedes, é a parte por onde se empeza a enrollar o peón. Ao pirucho tamén se lle pode chamar de distintas formas, como culata, culeta. O peón ten a barriga, esta parte gorda, e tamén chamase panza. Esta parte de aquí chamase capa ou capilla. Esta punta de aquí é un ferrón. Tamén se pode chamar aguillón, cravo, ferrote, gomón, punta. Hai diferentes tipos de puntas, como as de tope, de punta e de bola. Pensabades que isto é para saltar a corda? Pois non, isto chamase piola ou baraza e serve para enroscar no peón e que baile. Imos falar de como se envolve o peón. Hai dúas formas. Unha, envolvela por riba e outra, envolvela por baixo. Vou envolvela por riba. Así é como se envolve por riba. E agora vou envolver por baixo. Así é como se envolve por baixo. Este é un peón feito polo meu avó, con unha punta de ferro. É un pirucho de madeira. Este peón trouxo a miña irmán ao empezar a vir este cole. Tan solo con 7 anos trouxo a Carmela. Estes peóns son moi bons porque son os da casa e están fabricados xusto para ti, para poder enrollar a piola, e son moi bons.